¿Qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos otro día más a Vigo a Debate, aquí en Localia Vigo. En los últimos días, en las últimas semanas, hemos visto de nuevo, nos hemos encontrado una vez más pues, con esa sombra de la duda y de ese temor que suponen y que, por desgracia, pues todos los años acaba apareciendo, el temor a los incendios forestales, al fuego, a ver de nuevo las llamas devorar las laderas de nuestros montes. Es una fotografía, una imagen que la verdad es que se viene repitiendo en los últimos años, por desgracia, cada vez más, sin que desde las autoridades y desde los distintos colectivos pues sepan atajar un problema que parece endémico en nuestra sociedad. Se trata de un problema económico, de un problema moral, de un problema de educación, de un problema legislativo. Bueno, pues esa va a ser algunas de las claves que vamos a tratar de desentramar en este tiempo de Vigo a Debate con nuestros invitados, porque precisamente hace muy pocos días pues teníamos unos incendios forestales en los montes de Ponteareas, también muy cerquita de aquí en Moaña. Hoy mismo tenemos también un incendio forestal que mientras estamos hablando está activo en Amezquita, en Ourense. Bueno, pues sin duda algunos acontecimientos, algunos sucesos que han hecho que ya empecemos a tener la mosca detrás de la oreja, como se suele decir, y empecemos a sospechar que podemos tener por delante otro verano en el que se alíen las circunstancias climatológicas, el calor, el viento y la falta de lluvias, con bueno, pues la acción del hombre muchas veces intencionada para tratar de quemar y arrasar los montes no solo del entorno de Vigo, sino también de toda Galicia y, por desgracia, también muchas veces en el norte de Portugal. Lo hemos visto, también han tenido veranos realmente dramáticos, en donde incluso ha habido víctimas mortales en estos incendios. Bueno, vamos a tratar de arrojar algo de luz sobre todo este asunto y de ver si lo que tenemos por delante es o no, pues un verano, una temporada de primavera-verano, en la que tendremos que, una vez más, por desgracia, volver a hablar de incendios masivos. Recordamos todos, tenemos en la mente, pues por ejemplo, el incendio de O Rosal, que hace muy poquitos meses y que todavía se empieza a recuperar o está intentando recuperarse los montes de esa zona de O Rosal, incluso a Guarda, sobre esos incendios que arrasaron muchas hectáreas de monte, algo tan importante no solamente para nuestro ocio, para la actividad, que muchas veces pues, queremos ir con nuestros hijos, con nuestros familiares, a disfrutar de un día de monte, pues sencillamente eso, pero también desde el plano económico hay mucha industria forestal que vive de nuestros montes y que cada día ve las cosas también más difíciles, algo que se viene a sumar a la crisis económica que afecta a todos los sectores. Bueno, para hablar sobre todo esto tenemos con nosotros a Suso Represas, que es el presidente de la Comunidad de Montes de Xinzo. Suso, ¿qué tal? ¿Cómo está? Buenas tardes. Hola, buena tarde. Nos acompaña también Uxío González, presidente de Montes de Vigo, que es como se llama la mancomunidad de montes de toda la ciudad y municipio de Vigo. Uxío, ¿qué tal? ¿Cómo está? Hola, buenas tardes. Nos acompaña también José Luis Campos, que es el presidente de la Asociación de Montes Particulares. José Luis, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Hola, buenas tardes. Buenas tardes. Y nos acompaña Antón Lois, de Amigos da Terra, a quien ya hemos tenido muchas veces en este programa para hablar sobre este y sobre otros asuntos también en el que necesitamos, bueno, pues ese punto de vista también más distante de la realidad, como podéis tener vosotros desde las distintas comunidades, pero también muy cercano, porque Antón, lo decíamos antes de empezar el programa, es una de esas personas que se dedica prácticamente todo el día a patear los montes del entorno de la ciudad y es una realidad que conoce muy de cerca. Bueno, dejo la pregunta en el aire para que la coja quien quiera. Estamos ante una temporada más, otra temporada de incendios, de montes arrasados, o se han tomado ya las medidas y por mucho que la mano intencionada del hombre lo pretenda, podemos evitarlo. Suso, por ejemplo. Home, eu espero que non esteamos ante unha temporada intensa de incendios. O que sí é certo é que apenas viñeron a meteoroloxía que lles favorecía e se están dando os primeiros incendios. Nos na zona da que eu proveño de Ponteareas, comarca do Condado, acabamos de sufrir hai cuestión de 15 días que arrasou a lapa 300 hectáreas correspondente a 3 parroquias de Padróns, Ribadetea e Xinzo. E nosa pregunta que estamos precisamente un grupo de comunidades que, bueno, xa viñamos un pouco mostrando o noso malestar desde hai un tempo a esta parte polo que estaba sucedendo co sector forestal,
o que nos facemos é a pregunta de, despois de 30 anos apagando lumes, gastando diñeiro público de todos, a pregunta que nos facemos é, non se estará facendo algo mal? E a ver si alguén desde a administración colle a pregunta, porque cando levamos 30 anos gastando diñeiro de todos, apagando lumes un ano tras outro, e pasan os 30 anos e estamos casi como no primeiro día, eu quero pensar que o mellor algo facemos mal. Bueno, quiero apuntar además que hemos invitado a esta mesa de debate tamén al secretario xeral de Montes de la Xunta de Galicia, que no ha podido estar, nos han dicho que por un problema de agenda, vamos a pensar que es cierto, y bueno, que les habíamos invitado, pero que finalmente no pueden estar, para darnos muchas de esas claves, pero que yo creo que esa pregunta es la que todos nos estamos haciendo. ¿Qué es lo que se ha hecho y qué es lo que se puede hacer? Por ejemplo, una de las medidas que se han adoptado para tratar de evitar estos incendios forestales fue muy polémica. Desde Montes de Vigo lo habéis reivindicado muchas veces, se ha prohibido hacer algo tan sencillo como una churrascada en los merenderos, que están, se supone que acondicionados para eso y preparados para evitar que se extienda el fuego, pero sin embargo con esa medida se piensa que tal. El tiempo nos ha demostrado que no es así, ¿no? A ver, efectivamente, dende Montes de Vigo estábamos peleando para que nos parques forestais, sobre todo da nosa cidade. Temos falado moitas veces de que, sin dúbida, son os mellores parques forestais que hai en Galicia, porque non hai ninguna ciudad, nin ningún pobo en Galicia que teña uns parques forestais como os nosos, totalmente desbrozados, con agua todos, con pista de acceso. Entón, a ver, nós entendemos de que en algúns parques forestais que non teñan estas medidas de seguridade tal, que se poida, non digo impedir, pero sí poñer impedimentos, non? Pero nos parques forestais nosos, a verdade é que nos parece unha barbaridade. En todo caso, na nosa cidade, aínda que temos Vigo está metido na zona ZAR, na zona de alto risco, non sabemos moi ben por que razón, porque en realidade, se vemos nos últimos anos, aínda que é certo que en Vigo sempre hai un conato, porque ao final termina por ser un conato que hai. Quer dizer, estar na zona ZAR pois nos perjudica, por exemplo, a hora de poder utilizar os parques forestais, porque se non estuéramos nesa zona non tendríamos tantos impedimentos, non? Pero, ¿qué responsabilidad tienen al mismo tiempo dentro de todo esto, pues también las propias comunidades de montes? Por ejemplo, a la hora de, hablabas, por ejemplo, Uxío, de la situación de los Montes de Vigo, muy cuidados, totalmente desbrozados, sin una capa de biomasa, en definitiva, que pueda hacer que esos incendios se extiendan. Es decir, montes cuidados, pero muchas veces los montes, sobre todo cuando son montes muy extensos y que no están ubicados en un entorno urbano como son los Montes de Vigo, donde además, bueno, pues el ayuntamiento en este caso tiene a lo mejor fondos suficientes para ese mantenimiento de los montes, etcétera. Situaciones como, por ejemplo, los montes del entorno de Ponteareas, a lo mejor no es posible tenerlos tan cuidados. Vamos a ver, no caso das comunidades, polo menos que eu máis coñezo, que son as máis próximas á zona nosa, tamén é diferente un pouco os montes da zona máis urbana que leva o Uxío respecto dos nosos, que teñen unha característica un pouco máis diferente, pero aquí hai unha cuestión, é dicir, nós consideramos que unha das bases para que a cantidad de lumes sexan menores é que os montes estean traballados. Se o monte está traballado e é rendible, o número de incendios, o normal é que se reduzca. Non vamos a dicir que desaparezcan, porque eso é unha causa que se pode dar sempre, pero sí que se reduzcan. Cal é a problemática coa que nos atopamos nós agora mesmo? É que calquer comunidade, se os recursos dos que dispón son aqueles que xenera a madeira, as comunidades agora mesmo, polo xeral, falo de media xeral, están invertindo no monte bastante máis do que ingresan de madeira. Cando a calquer comunidade lle fallan outros ingresos extraordinarios que poidan provir de expropiacións, de outros usos, ou de canteiras, ou de outro tipo, o monte non é sostible, o monte dá pérdidas.
Pola contra, o monte xenera unha serie de beneficios que trascenden os seus propietarios. E aí é onde nos reclamamos un maior apoio e unha política forestal axeitada por parte da administración. É dicir, non é que os montes nosos estean descuidados, é dicir, os montes nosos están cuidados, pero na medida tamén en que se pode. É dicir, hai comunidades que teñen moitas limitacións porque carecen dos recursos suficientes, non? Entón, cando nos falamos de poder contar con un maior apoio económico, a veces non é tanto só de maior apoio económico, senón de ter unha liña estratégica de política forestal a longo plazo, de saber hacia onde vamos a camiñar e de maneira que as comunidades de montes neste caso pois teñan o respaldo suficiente, igual que teñen outros sectores. Falemos de automoción como podemos falar de outros. Porque ao final o monte cuidado tamén xenera emprego. E se temos un monte cuidado e traballado, o número de incendios é normal que se reduzca. Antón, que te veo a sentir todo el tiempo y reacciones a lo que está diciendo. No, es que, a ver, o que estaba pensando é que, efectivamente, como decíamos ao principio, 30, 40 anos sendo un mal endémico, moi torpes seríamos en 30, 40 anos non aprendéramos cousas, e que ao final as grandes preguntas que hai ao redor dos incendios teñen resposta a todas. É dicir, o monte arde porque alguén lle prende lume? Sí, porque sabemos que o 90% dos incendios son ou ben provocados deliberadamente ou ben por unha negligencia, pero no 90% dos casos hai intervención humana. Cando arden os montes? Que tamén o sabemos, cada vez que hai 30 km/h de vento do nordés, un 30% de aumento da temperatura e un 30% de reducción de humedade, arde, o triple 30 de magas. Donde? E que tamén sabemos donde. Hai concellos onde, o mellor, excepcionalmente, unha vez cada década se produce un incendio. Hai outros concellos onde sabemos que sistemáticamente todos os anos hai unha dúcia ou un par de dúcias de incendios. Tamén o sabemos. Por que se lle planta lume ao monte? Tamén o sabemos, deixando de lado a negligencia. Pero sabemos que en determinadas zonas pode haber por detrás especulación coa madeira. Evidentemente, en un monte onde hai matorral, monte raso, que non hai unha árbore en 30 km a redonda, dificilmente a explicación pode ser a especulación na madeira. E, por outro lado, intereses urbanísticos. Pois, sen dúbida, en moitas zonas son intereses urbanísticos. Tamén, mitad da Serra do Suído, onde ninguén nos usa nos suizos se recurriría ir a vivir ali, dificilmente pode explicar o interés urbanístico. En outras zonas pode haber rivalidades entre comunidades, en outro, é dicir, a multicausalidade tamén a sabemos. Bueno, se temos respostas a todas esas grandes preguntas de quen queima o monte, cando queima o monte, donde o queima, por qué, se temos todas esas respostas, efectivamente, como ben decías, que falla, que falta? Pois seguro que non hai unha varita máxica, pero ao mellor poderíamos empezar por un dos factores que sempre todos os anos se escoitan sistemáticamente, que a necesaria concienciación da cidadanía, é dicir, tomar conciencia das enormes perdas que supón económicas, ecolóxicas, un incendio. Pero para tomar esa conciencia, o que pretendemos tamén é que a sociedade se conciencie sola. Claro, porque investimos nos últimos 30 anos máis de 2.000 millóns de euros en política de incendios. Máis de 2.000 millóns de euros. A concienciación da cidadanía, canto se invirte? Un céntimo? Cero. É dicir, concienciar a cidadanía non é facer un anuncio con Chenoa e Bisbal dicindo todos contra el fuego, non, eso non é concienciar a cidadanía. Igual ese é o factor que falla, ademais do resto de políticas forestais aceitadas, de limpeza dos montes, de nas necesarias políticas de extinción. José Luis, que estás aí tamén precisando aportar. Bueno, eu quería incidir en algo que dixeche ti, por desgracia, é algo que se dá moi a menudo, o tema de, na maior parte dos casos, ao propietario, ainda por encima de que llar do monte, que é o único que llar do monte, non? Ben sea a propietarios, ben sea a comunidades, ou ben sean particulares, o paradójico do tema é que ainda por riba se criminaliza, non? Os incendios, como ben dices ti, o monte non arde se non se lle planta. O monte non pode estar asfaltado, non o podemos ter con césped.
O sea, unha porque é imposible, sobre todo se falamos de Galicia, e outra porque sería antirrentable, non hai ningún motivo para que teñas que andar todos os días a desbrozar, non? Como ben dicía Suso, é casi imposible acabar cos lumes, non? Evidentemente depende da zona onde se produzca, pode ser por un motivo, pode ser por outro, pode ser por pastos, pode ser por lindes, pode ser por 50.000 historias, non? De todas as maneiras, si é verdad que o que non pode ser é que, como ben dicía Suso, despois de 30 anos invertindo sobre todo na famosa industria do lume, porque, por desgracia, existe, que un día, que sí, efectivamente, podía haber un aire un pouco potente, pero estás falando de que estaban as noites quedando aos 8 e 7 grados de temperatura. Si por un día que hai un pouco de aire, non se daban eses 3 casos, ni moito menos, non estábamos cos 30 grados de temperatura, e arden en día e pico 400 hectáreas, o sea, pois imagínate ti si verdadeiramente iso chega a pasar no verano, non? Evidentemente, a suerte que vamos tendo aquí, que de vez en cando temos os veranos que choven, entón somos todos uns fenómenos, non? Pero a gran realidade é que despois deses 30 anos invertindo unhas cantidades enormes, estamos exactamente igual que os primeiros días. E verdadeiramente aí polos anos 90 e pico, aparentemente habíase conseguido algo, parecía que este tema empezaba a avanzar, pero por desgracia parece que se está retrocedendo para atrás. Eu quería apuntar unha cousa moi importante, porque o tema dos lumes que se van a producir por desgracia durante moitos anos, non sei hasta cando, a hora dun incendio, todos somos poucos para combatir o lume, non? E eu, sobre todo, que mirei un outro día, porque me tocou a participar na miña parroquia, iba ca Suso, non? O que verdadeiramente quedei abrallado foi a descoordinación que había entre todas os grupos ou persoas ou administracións que debían participar para erradicalo, e penso que esa foi unha das causas de que así o lume se propagou, porque senón é imposible que o que che digo eu, se con esas condicións meteorolóxicas pasa iso, imagínate chega a pasar no verano. Había xente, pois incluso que viña de zonas como Arzúa ou de outras partes por aí, non conocían nin as zonas, por lo tanto, incluso nun camión de incendios... Incluso é peligroso, claro. Non só é peligroso, sino que aparte que perden unha cantidad de tempo enorme e precioso, porque unha cousa é coller un lume cando é un conato e outra cousa é collelo cando é un incendio, non? Os primeiros 20 minutos ou 30 minutos son cruciales para aguantar un lume, non? E ali se miraba pois que a xente verdadeiramente das brigadas andaban totalmente perdidas. Camión motobombas que estaban cargando nunha balsa de decantadores dunha canteira, que hubo que dicir, oi, saca iso de aí que va a reventar o camión, cando había un depósito ao lago. O que quero dicir é que non sei, a parte da descoordinación, había unha prepotencia e un algo de manterse a marxen do propietario, entendes? O sea, hai unha falta de diálogo coas comunidades, cos propietarios de monte, cada un anda polo seu lado e iso é imposible contrarrestar estes temas. Non podemos estar falando isto todo o día, pero... Falta de educación, decía Antón, por ejemplo, falta de coordinación, falta de planificación, falta de prevención. Yo creo que las bases están más o menos asentadas para que se pueda encontrar unha solución. Eu gustaríame apuntar, en relación ao que apuntaba Antón e Luís, o da concienciación. Estamos, ademais, nunha cidade como... Perdona, Suso, es que respecto a esto, yo recuerdo, cuando yo era pequeño y iba al colegio, que nos enseñaban eso, era concienciación medioambiental, pero a nosotros nos explicaban que los incendios se producían porque alguien dejaba una botella y el sol reflejaba en la botella y eso hacía efecto lupa, y entonces se producía un incendio que arrasaba con el monte. Yo creo que hay que empezar a explicar las cosas como son, ¿no? Y que hay que empezar a explicar que también existen otros intereses por detrás que van mucho más allá de que alguien deje una botella tirada, que también me parece muy bien que se recojan las botellas, obviamente, tal vez más por higiene que por prevención del incendio, que aquí en Galicia es muy raro que ocurra un incendio, me imagino, porque alguien deja una botella, pero hay que explicar todo eso, pero también hay que explicar lo otro, ¿no? Y perdona que te interrumpí. Non pasa nada, iba a decir que o tema da educación é fundamental, non? Moitas veces o cidadán dice, é que o monte é para disfrutar e todos queremos participar e nós somos os primeiros que estamos de acordo en que o monte é para disfrutar e todas esas cousas, pero hai que pensar que o monte, para que se poida disfrutar dele, hai que cuidalo e entón
é necesario precisamente que na línea do que apuntaba Antón, que o cidadán tome educación e conciencia de disfrutar del e incluso, pois, no momento, axudar a preservalo, non? Dos lumes dos incendios, non? Eso por unha banda. E en canto ao tema do de apagar os lumes, é dicir, da descoordinación, que efectivamente era así, foi palpable, pasa unha cousa, é dicir, nós decimos que se o monte se traballa, vai haber xente das zonas, dos lugares, que van estar todos os días traballando. Por tanto, as primeiras cuadrillas que coñecen o territorio, que saben onde están os puntos de auga, que non van a ir a unha balsa de decantación dunha canteira a encher a cisterna, porque coñecen o territorio, son esas persoas. Nós non decimos que hai que desmantelar o servicio contra incendios, porque eso sería unha barbaridade. O que decimos é que se hai xente traballando diariamente no monte, probablemente acabamos reducindo considerablemente o gasto en apagar lumes, na famosa industria do lume que antes apuntaba Luis. Bueno, lo que había que hacer era especializar y hacer una formación y personal adecuado, formado y permanente, sobre todo. Es decir, que parece que las campañas contra incendios solamente se hacen en verano y que las brigadas contra incendios solamente se contratan en verano. No debería de ser así, ¿no, Uxío? No, a verdade que é o que estamos falando, se ese 2.000 millóns de euros que decía Antón, de que se habían invertido, se eso a gran parte deles se hubiera metido en contratar persoal que estuvera pois, a maior parte do ano facendo as labores de prevención. E depois, sobre todo, o que dixía José Luis, é fundamental actuar nun incendio ao principio, na primeira media hora é fundamental. Por lo tanto, habría que ter moita distribucións de pequenos, porque non fai falta para cometer un incendio na primeira media hora, con ter un pequeno coche con un depósito de 2.000 litros é máis que suficiente, porque é fundamental, unha vez que arranca o incendio, sobre todo se fai aire, iso non hai medios que pare. Pois entón, claro, puxamos avións, helicópteros, todos son medios que sí, que nos costan un riñón, que é aí onde vai a maior parte do gasto, e nada, así non facemos nada. O que está claro é o que dixíamos do principio, que é dicir, depois de 30 anos, algo está fallando e algo estamos facendo mal. Nós non sabemos, o que non se sabe é se hai interés en non mellorar o sistema, pois por favorecer a certas empresas, que podería ser, pero de verdade que as administracións teñen que tomar conciencia de que algo se está facendo mal e algo temos que cambiar. Evidentemente, nunha zona como a Vigo, nós entendemos que no monte periurbano, coa cantidad de xente que hai no monte en sendeiros, bicicletas e tal, nós creemos que é fundamental para evitar, entre outras cousas, estes incendios, non? Pero fora de Vigo, fora do entorno aquí cercano, eses montes despoblados e tal, aí efectivamente é máis complicado controlar esta situación. Por lo tanto, brigadas e xente traballando no monte todo o ano. Bueno, estaba escuchándote ahora, Uxío, estaba preguntándome se non será esa desafección da clase política cos montes e co monte de Galicia, se non virá pola pouca población que hai en Galicia nos montes e tamén, polo tanto, os poucos votos que hai nos montes. Tal vez veñan por aí algunha das respostas a estas preguntas que se están facendo, non? Falabas antes, José Luis, e me chamou a atención sobre a criminalización moitas veces dos propietarios dos montes, están suxeitos a sancións, a multas se non manteñen os montes. Isto que ocorre, estou tratando de lembrar, penso que dende hai 4 ou 5 anos, non? As sancións que se impoñen polo mantemento e o desbrozamento dos montes privados. Isto ocorre efectivamente, é dicir, tivo algún efecto sobre o mantemento dos montes. Os propietarios están cuidando máis as súas parcelas, as súas fincas? Mira, a desmotivación neste momento é total. Nós podemos dicir que incluso sabemos de personas que renuncian á herencia dos montes. Considérase neste momento o que che deixen un monte é ter un verdadeiro problema. O sea, está tan criminalizado o propietario, o sea, que hai unha lista fila, ti a hora de sancionar tes a Policía Autonómica por un lado, tes o Seprona polo outro,
telo distrito de Xunta polo outro e a Confederación Hidrográfica polo outro. O sea, que quere dicir iso? Ti imagínate que volves un pouco ao tempo da Inquisición, non? Eu quero che mal a ti, botoche unhas rodas ou un vertido un pouco peligroso no teu monte e aunque ti vayas a denunciar, automáticamente a ti che ven a Policía Autonómica por un delito medioambiental, a ti che ven o Seprona por un delito de contaminación e detrás pois venche o distrito pois porque lle dá a gana, non? E a Confederación Hidrográfica porque está cerca dun regato e tal. Pero que aparte te lo que retirar ti e cargar co coste ti. Coste añadido aparte que a veces moitos residuos deses tes que pagar ainda por riba para facerte deles a parte de sacalos. O sea que nos, a maioría dos propietarios particulares e de comunidades de montes, cando miran aparecer calquera personaje, por decirlo así, dun estamento público que teóricamente están aí para apoiarnos e para facer unha labor de ánimo e para que este tema sala para diante, bueno, pois únicamente os miramos cando nos veñen a sancionar. Despois, paradóxicamente, oyes a veces a certos mandos, que poden ser da Policía Autonómica ou de outros estamentos, que che veñen a dicir que non colaboramos, por exemplo, que nós temos que saber se hai, como ben dicías ti, bueno, hai nunhas parroquias que hai 8 incendios ano, e os veciños dali teñen que saber quen son. E, polo tanto, esta xente tiña que colaborar e viandanos. Ti que me estás dicindo? O sea, que eu só te miro cando me ves a sancionar e que teño que confiar en ti, onde ti, e dicirche que me parece que o tal, que seguramente que me vai meter nun lío e a min. O sea, hai unha falta de diálogo con todos este tipo de poderes que eu che podo dicir sinceramente que neste momento incluso, bueno, estamos salindo un pouco estes días con uns temas a través por culpa do incendio e de outra serie precisamente desa cantidad de normas restrictivas que hai, o sea que a maior parte da xente está pensando en abandonar, porque ti imagínate, a hora de cortar 3 pinos, un propietario particular, estou che falando de pinos, son aparte unha especie que non está protexida, un pino aparte que o plantache ti, non? Bueno, a cantidad de permisos que tes que quitar, e a cantidad de contradicións é simplemente para terminar, para unha pantalla. Ti imagínate que pides un permiso para cortar eses 3 pinos, non? Tens que lle pedir ao distrito, á Xunta de Galicia, pero resulta que estar cercano a un arroyo, polo tanto tens que lle pedir permiso á Confederación Hidrográfica tamén. Bueno, pois a ti o mellor o distrito che vai a conceder o permiso aos 30 días, pero a Confederación aos 7 meses. Así como te estou dicindo, e temos prueba diso. Por lo tanto, cando chega un permiso, o outro está caducado, pero aparte o pino estaba secando, ainda por riba polo tema do nematodo, está a punto de caer unha multa porque ese pino seco pode levar un problema de salud vegetal para o tema do monte. O sea que, cal é o máis normal? Pois mira, olvídate dos montes, aquí toma un programa encima de 3 pares de narices. Sí, perdón, desde logo, se a realidade é esa, agora mesmo estamos con unha situación de problema. Suso, perdóname un segundo, vamos a facer unha pausa para a publicidade, enseguida retomamos a conversación. Volvemos enseguida.